Eu son Manuel Lexoan González, Manuel Xoán, e isto é Canles Cruzadas, un proxecto de YouTube en galego para dar a coñecer distintas creadoras e dinamizar a súa canle de YouTube. Hoxe, neste vídeo, estamos falando con Pialfa. Hola xente, que tal? Entón, pois, como xa é costume, con estas canles cruzadas, imos comezar primeiro preguntándoche un pouco que nos fales de cales son os teus referentes. Entón, en primeiro lugar, o primeiro de todo, que hai que preguntar, pregunta de rigor, antes de crear a túa propia canle, que canles consumías? Que canles seguías? Vale, isto vai ser un pouco tal porque digamos que eu fixe a miña canle no 2022, non? Pero xa antes de facer esta canle, Pialfa 801, tiña outra canle, pero esta era en castelán, non? Entón, cando empecé esa outra canle non coñecía absolutamente nada do YouTube en galego, literalmente non sabía que existía este concepto de xente que falaba en galego e facía vídeos falando en galego. Entón, digamos que claro, ese momento non sabía nada, pero, pois xusto, pouco despois de empezar esa outra canle, atopara, bueno, coñecín así e tal, de forma graciosa, porque foi nun vídeo en inglés. É dicir, foi un vídeo que era de nunha canle de cousas de linguas que tiñan unha dinámica na que, nalgúns dos vídeos, que era unha persoa que falaba un idioma e facía un pouco de adiviñar a palabra no seu propio idioma, mentres que as persoas que trataban de adiviñar falaban outros idiomas. Entón, vi nun caso en concreto que era alguén que falaba galego e os que escoitaban eran falantes de portugués e quen escoitaba galego, o sea, que escoitaba galego, meu Deus, quen falaba galego era Horacio Mario. Entón foi como de, que existe isto, porque claro, na descripción había a ligazón a súa canle, entón de repente entrei e dixen eu, hola, entón, bueno, entón aí, primeiro así como concepto, descubrín que existían iso, youtubeires, entón empecé a ver os seus vídeos, logo tamén por recomendación empezaron a seguir tamén os vídeos de Né, entón xa, pois, persoa non binaria falando de libros, pois foi como de, hola, meu Deus, por favor, sí. E logo, además, para colmo, que non sabía que era polo concurso de youtubeiras, vía que moitos dos vídeos tiñan ese hashtag. Entón, o que facía eu era meterme nese hashtag en YouTube, buscalo, tal cal no buscador, e ia polos máis novos, tipo de publicados nese día ou publicados nesa semana, e empezaba a ver. Entón, sinto moito, era nomes que non me lembro agora, pero así tamén descubrín Recuncho Gamer, descubrín pois, a Corte do Director, descubrín... Canta xente máis descubrín tamén Toshio, Pingando... Básicamente creo que descubrín como 90% de YouTube galego desa forma. Sí, no, polo que se ve os nomes que estás traendo a palestra, sí. Vai unha forma de coñecer a Horacio Mario e mi madriña. Os grandes hits do YouTube en galego, sí, atopáchelos todos por conta propia, Literal, entón supoño que de alguma forma indirecta, como claro, tamén falo un pouco de todo, falo un pouco de todo como concepto de dicir, mira, podes facer cosas en galego, comunicarte en galego e a xente, pois, interesa o que faz e tal, pois podería falar de toda a xente. Está claro que logo despois como... Porque a pregunta era concretamente referentes en galego, non era referentes en xeral. No. Que me acabo de liar agora estamos indo por partes, entón vale, estamos falando de que canles consumías, vale? Vale, pero claro. Sí, claro, que me liei agora foi unha cousa de, bueno, porque tal. Pero claro, sí que en cales así en xeral, como sobre todo o que máis me gusta a min falar, porque é algo que fago moito de libros, sí que é certo que antes deste boom de repente de, buah, xente que fala galego e que fai vídeos, tiña máis que nada referentes, máis que nada nun contexto inglés. Podo pensar, bueno, booktubers, así como concepto, sobre todo Books and Lala e Reads with Rachel, sobre todo a segunda, últimamente, porque é así de facer como moitas recesións, moitas ás veces negativas, pero en xeral críticas, sabes? E de ser unha persoa moi crítica e de analizar moito as cousas e de tal, bueno, tamén fala moito sobre porque é de Florida, é nai. Entón vive moito o rollo das das censuras que hai, que para colmo ela indo os institutos, os AMPAs, digamos, de aí, porque ven xente de fora a dicir, non, este libro está mal porque ten gays e non sei que, e de repente dicir, pois mira, non, pois os nenos teñen dereito a ler o que queiran de que este esa cousa pública, non. Entón, pois ese rollo crítico que ten é como de poder falar tamén dos libros que che gustan ou non che gustan, pero non sei, con esa forma crítica, non? E de análise, pois inspiroume bastante. Bueno, tamén podo pensar o mellor
iso máis de libros, pois tamén está como era? Reads with Cloud, que tamén fai tempo que non a beso, pero esta mexicana, ainda que teña o nome en inglés, non? Entón, principalmente iso booktubers, tamén así o mellor canles de ensaios, porque son moito diso, pero agora tampouco podo pensar en nomes concretos, porque iso son moitas canles, e así, basicamente. Sí, non, as persoas que levamos moito tempo vendo así vídeos de YouTube e tal, e que vemos moi activamente, buscamos, chega un punto no que os referentes e canles que vemos e tal, expándense. Xusto, xa faleches ti un pouquiño do tema, pero saltando para a seguinte pregunta, pois, a seguinte pregunta é que canle, ou que canles, tendo en conta, pois, todo o que xa nos acabas de comentar, que canle ou que canles tes ti como principais modelos ou referentes? Algúna persoa que te diga, sí, eu quero facer con vídeos como esta persoa, ou que en algún momento, comezando coa túa canle, fose coa túa primeira canle, ou con esta canle que tes agora de Pialfa, algo que te dixese, sí, eu, esta persoa eu quero facer. Cal é o teu referente? Pois... Claro, un pouco difícil dicir isto de forma concreta porque, sobre todo nesta canle, como chegou un punto, decir, no inicio mellor sei que tiña unha idea máis clara, pero como logo agora chega un punto que basicamente falo o que me interesa, pois como que xa non teño esa idea de tal cal como ter un referente de, si eu quero ser como esta persoa. Pero diría que incluso, bueno, na primeira canle non porque ainda non a coñecía, era máis que nada simplemente referentes como concepto de booktuber, porque realmente nesta primeira canle sí que era só de libros, entón, pois sí que tiña esa idea máis tal. Eu diría que desta canle, aínda que isto tamén agora fala un pouco do que me dá gana, non sei que, seguiría sendo tamén esa propia Reads with Rachel, porque me inspira moito esa capacidade que ten como de iso, non sei, de pues, ser moi crítica tamén cos seus jajas, non? Colléndolle algo de humor, e ao mesmo tempo, pois iso, esa forma pois crítica, tanto para bo como malo, de tamén de falar de temas serios e de pues non sei como explicarlo, non? Esa cuestión de esa inspiración de poder eu dicir, pues mira, vou ler este libro, ou ver este filme, ou ver esta serie ou tal, e veña, vamos facer análise, vamos incluso tamén, pues, rirnos un pouco, se chega a ser un pouco tan malo que fai graza, pero non sei, ese traer algo así de ter ganas de debatir, por nunha forma, sabes? De facer vídeos que sesan máis de videoxogos ou sesan máis de libros ou sesan de outras cousas, aínda que tamén teñan a idea de entreter e así, que sexa un vídeo que alguén vese e diga, va, teño ganas de comentar, teño ganas de aportar eu tamén a miña perspectiva a partir disto, que esta persoa está dando as súas opinións, pois agora eu tamén quero dar as miñas e crear ese rum. Sí, iso sempre está moi ben cando se crea así ese ruxe, contribuir a el. Pois, entón, agora xa nos contaches aí máis ou menos cal é, pois iso, o teu referente ou referentes ou tal, porque iso, moitas canles, moito tal, non? Pero sí cal é o teu, digamos, obxectivo ou que é o que ti queres atinxir. Entón, agora toca outra pregunta que tamén medio respondeches un pouco antes, porque xa nos dixeche que comezaches a consumir, comezaches a ver contido en lingua galega, e xa nos estiveches contando algúns dos nomes, non? Xa nos estiveches aí falando de Recuncho, falando de que máis nos dixeras, Pingando, creo que tamén mencionaras, non? A corte do director, Paco, o grandísimo Paco Cela, un saúdo dende aquí cando vexe este vídeo. Entón, pois, iso, algunha canle máis que quieras destacar ou algo que nos quieras comentar desa túa experiencia de que canles ou así, ou se algunha destas canles é para ti un referente? Que nos contas diso? A ver, é difícil agora dicir, porque como tamén mencionei tantas, pois agora como que ordenar un pouco os pensamentos é complicado, non? Sí, pero bueno, máis ou menos, así, en xeral, ti que canles... Que canles, pois iso, en lingua galega, das que ti veches, pois un pequeno repaso. Xa nos dixeches antes, se repites algunha, pois repiteuse. Sí, a ver, estou pensando agora sobre todo sobre todo polo feito de que varios libros dos que recomendou acabei nos lendo polas recomendacións delu, sabes? Quero dicir, deu activamente dicir, de repente nunha feira do libro non sei quero dicir, mencionou neste vídeo, vou no ler, de atopar favoritos con iso, sabes? Entón, tal. Logo tamén, pois, claro, que xa mencionara... A ver, de Recuncho tamén ten que ter, o sea, como o como se di?
agora non me está a palabra, pero non sei, como os parabéns polo feito de que consigo que vise non sei cantos episodios de podcast, que eu son anti-podcast, e dicir, tamén en ser os únicos podcasts que teño escoitados son en galego, porque son anti-podcast, banen os podcast, por favor, lei nacional, non podo, en seral, non sei, non me gusta. Podo ver vídeos longos, pero cando é podcast é como de non paso por aquí, sabes? Pero concretamente en seral en galego, concretamente Recuncho Gamer, tanto o Outeiro Verde como o podcast de Recuncho Gamer en seral, non teño visto todos os episodios, pero aínda unha boa cantidade, dicir, así. Logo tamén, pois, sei que eso está me vindo así a cabeza. Pois agora tampouco se me ocorre máis que non mencionar antes simplemente de pasada, non? Que realmente así que vise así de forma máis... A ver, tamén podría volver a mencionar aí Paco Corto, o director, sobre todo de algúns vídeos que estou pensando, o vídeo de cando vi os pelis de Nadal ou cando de ver así algún filme deses comedia española promedio, bastante, non sei, é que iso, estou me liando moito, non sei. Bueno, pois, xa que antes xa estiveches falando dos referentes en galego, vistos os referentes en lingua galega, pois continuamos para a seguinte sección. Falamos dos referentes, agora toca falar de ti, de como comezaches, non cales foron os teus primeiros pasos nesta andaina do que é o Rede en lingua galega, o YouTube en galego, e temos que comezar, pois, con como te decidiches a montar a canle, esta canle túa de Pi Alfa? Vale. Digamos que nese caso, xa dende sempre me gustou como comunicarme en internet, así como concepto, entón, pois, concretamente falando de YouTube, pois iso, primeiro tiverais unha canle, que ademais estaba en castelán, porque eu maioritariamente ata 2022 ou así, eu era maioritariamente castelán falante, entón, pois a canle era en castelán, deixeina por cuestións persoais, e logo, en 2022, de repente foi como de, bueno, tivens algo de experiencia en como editar, en como facer vídeos, nesta canle, así que tiña moita menos experiencia, entón dixen, a ver, pois agora, que xa, pois, as cousas persoais xa non están aí, pois veña, vamos darlle de novo, non, e vamos darlle en galego, porque xusto, cando empecé a canle era suño de 2022, eu empezar a falar únicamente en galego como fai 2 ou 3 meses. Nese tal, entón dixen, a ver, pois xa estou falando en galego, pois vamos facelo en galego, a ver, que tal. Entón, como isto, inicialmente, pois, quería igualmente, máis que nada, falar sobre libros, porque é unha cousa que me interesa, pero dérame conta que, digamos que, como que meterse dentro dun nicho así tan específico, polo menos para min, por como gravo, como funciona o meu proceso creativo, como se diga, pois limitábame moito, entón podía pasar que o mellor gravase pois un vídeo por mes, ou 2 meses, ou 3 meses, e que publicase nese caso case un vídeo ou 2 por ano, que logo tamén hai o proceso de editar, e non sei que logo digo, entón pois leva moito tempo, entón foi como de, a ver, eu quero simplemente ser unha persoa, pois non sei, auténtica, honesta, e simplemente pois compartir cousas. Entón, pois aí foi o feito de dicir, vale, pois neste caso agora nesta canle, pois vamos simplemente gravar, que vai ser maioritariamente dos meus hobbies, porque sigo sendo eu, pero que será máis que nada de eu sendo que realmente, pois veña, vamos falar concretamente de libros, eso de libros, e nada máis que me interese de repente falar. Pois, e como foi, contanos aí, como foi esa experiencia de crear ese teu primeiro vídeo? Como foi ese primeiro vídeo, ese proceso? Sí, a verdade é que foi un vídeo relativamente sincero porque foi pois a feira do libro en Ourense como uns días antes ou así unha semana antes, máis ou menos. Entón dixen, veña, va, aumento libros, porque igualmente, aínda que non fose só de libros, pois sí que tendo unha das cousas que máis me interesa, entón, pois iso, veña, empezamos con libros. E dixen, bueno, pois merquei estes libros de aquí, entón vou facer un book haul, que basicamente é, pois, ensinar os libros que mercas en algún momento por dentro dun rango de tempo, non? Non vai ser todos os libros que mercaches na tua vida. Entón foi como de, veña, pois vamos facer un book haul dos libros que merquei na feira do libro de Ourense. Entón, literalmente, senteime no meu salón, collín, era o teléfono ou era a tableta? Non sei, pero era así, dispositivo deste está, a cámara aí, está pouco granulado, bueno, luz, que llevamos facer? Non, xa tratei de moverme a zona máis iluminada da casa, que o da luz sempre foi un problema, porque senón vese todo granulado. Entón, aí, puxen aí a cámara, empecé a gravar así tal cal, e logo, pois, metino no de edición, fixenlle 4 cortes e dixen, veña, pois alá vamos. Non esperaba tampouco que vise así case ninguén, porque era como a ver o primeiro vídeo en xeral, xa quitando o contexto de en que idiomas es. Os primeiros vídeos en xeral, acaso que teñas moita promoción ou xa te coñezan de antes,
ou teñas amizades ou tal que lles digas o tema, non o va a ver casi ninguén. Entón foi como de veña, pois botamos o vídeo, xa está. Sí que é certo que logo agora, mirando a vista cara atrás, non dando o vídeo en sí, pero polo menos incluso tipo a portada, o sea, a miniatura, tipo, creo que ni se acreditara a miniatura, simplemente foi como veña, as automáticas que pon YouTube, que como de, por que está ratio mal? Sabes, o sea, se de repente alguén vai a miña canle vai por antigo e ve o primeiro vídeo, verá que en vez de estar como pantalla normal de vídeo, está como en 3/4. E diste, pero se a grabación foi nun teléfono ou nunha tableta ou tal que xa automáticamente tipo YouTube, por que está en 3/4? Que pasou aquí? Non sei, eu xa non miro vergoalle, aínda que xa é un mesme, sabes? Como de, non. Pois que cousa máis rara, madriña. Sí, Que raro. YouTube. Que sei. YouTube é unha boa forma de resumilo, certamente. Entón, acabasnos de contar como foi a experiencia creando ese primeiro vídeo, pero ainda non nos contaches ou non nos detallaches como foi a experiencia de despois. O agora que está subido o vídeo, agora que ven despois de publicar ese vídeo. Pois basicamente publicar máis, quero dicir, non pensei moito. Claro, como simplemente foi como, bueno, publicamos un vídeo. Verano quen o vesa? 5 persoas, 5 unidades de persoa. Pois vale, pois terei que subir máis, non? Para que pasa un mínimo de, oh, mira, Pialfa existe. Entón sí que é certo que os seguintes vídeos non tiñan nada que ver con libros, son dunha serie que deixei aparcada porque foi como de, tampouco me interesa a min tanto e a senda tampouco, do Sims 3, do Legacy Challenge, porque nese momento estaba sonando moito os Sims 3 e agora en serio son moi fan dos Sims, tamén os Sims é unha cosa que como unha grande paixón que lle teño. Entón dixen, veña, pois vou gravar vídeos así dos Sims, que ademais tamén nesa época ou editaba demais ou apenas editaba, entón literal como 4 cortes, tipo unha cosa así medio tal, e dicir, veña, vamos gravar así unha partida miña dos Sims, e gravei como 2 episodios seguidos e xa, entón iso, simplemente foi pois ir gravando, tal cal, xa dende inicio o que me petase. Pois está ben, unha boa forma de solventar. Probando diferentes como métodos ou tamén pois sistemas, formas de editar ou formas de falar, formas de gravar, porque creo que logo tamén o seguinte vídeo foron 2 episodios do Sims 3, logo o seguinte vídeo era dun speed paint contando as miñas experiencias tratando de debusar a miña historia de debusar, deixalo por anos, volver a debusar o lolo, deixar ese tipo de cousas, entón iso, e a partir de aí creo que logo outro vídeo que era de libros e así, non sei, seguindo o ciclo ata que chegamos aquí de alguna forma. Pois, durante todo ese camiño, todo ese proceso hasta chegar aquí de alguna forma, tiveches algún altibaixo, algún momento de, pois, de querer deixalo, de pensar que isto non é o meu, isto non dá, a canle non tira para adiante ou non tal, ou eu non teño enerxía para lle dedicar a canle, adeus o proxecto, fora. Tiveches algún momento así, algún baixo durante estes últimos anos? Varios, pero ao mesmo tempo non, porque tiven varios de pois ter un vídeo xa grabado, ter que editalo e dicir, meu Deus, que preguiza editar vaime matar, non podo máis coa edición, ou de dicir, bueno, que quero facer este proxecto, pero é máis a longo prazo, entón teño que gravar varias veces, entón gravo o primeira como corte para o vídeo e logo xa deixo e paro. Entón, non era tanto unha cuestión de deixalo como tal de, vou borrar a canle, vou desaparecer da faz do internet, porque non, era como, bueno, pois como moito se chego a abandonalo, pois que quede aí, non? Ou xa está, ou tal. E tampouco era a idea tal como de abandonalo, pero se de dicir, bueno, pois teño que descansar estes meses, non podo máis, e ademais para colmo, susto ano no que empecé YouTube, empecé a universidade, entón, unha cousa que diste, pensas, sabes? Entón, de repente era como, teño época de exames, teño non sei cantos traballos, teño que facer isto, outro, entón, era como de, pois hai que parar, hai saúde mental, por favor, hai prioridades, entón vamos parar aquí, e logo continuaremos, pois, cando teña enerxía para ter tempo libre para pensar en ideas ou editar ou ese tipo de cousas. Pois sí, non, completamente. A veces haise que priorizar a un mesmo, unha mesma, haise que coidar un pouco e logo xa seguir coa festa, seguir co YouTube, non? Seguir cos proxectos. Entón, falando agora, xa nos estivemos falando un pouco, pois iso, do teu pasado, non? Desas orixes e dese proceso para intermedio, agora toca falar da túa dinámica, de como fas ti. Entón, cal é o teu proceso de creación para os teus vídeos? A primeira pregunta. Sí. Así como proceso de creación, diría que basicamente o primeiro é
sabes esa, pois, ter algunha paixón, de repente dicir, buah, este libro moi bo, buah, estou somando este xogo, que bo é, buah, é dicir, pode ser inspiración a partir de paixóns, pode ser inspiración a partir de cousas que ves no internet, sabes, esa literalmente vídeos de outra xente como dicir, buah, pois este tema é interesante, ou máis tipo, non sei, como discusións que ves pola rede ou cousas e dicir, cal sería o meu análise ao respecto ou así, ou, pois, desa forma de dicir, basicamente, collo calquera cousa que me veña de repente e dicir, isto non me para vídeo, pois vou facer vídeo. E a partir de aí, dependendo do tipo de vídeo que xa podo facer un guión ou non un guión tanto de tal cal como dicir todo o que vou dicir, pero dicir, vale, vou tocar estes puntos. Incluso hoxe en día hai vídeos que ainda non gravei, que teño aí os puntos, aí o guión ben feitiño, e logo, despois diso, gravar, e logo editar, xa se sa con máis carga de edición ou menos, e logo, pois, veña, pois, publicas. Pois, entón, dentro de todo ese proceso, como te documentas? Se te documentas para un vídeo, porque estás falando de alguna cousa, como fas para documentarte? É que tamén diría que nos vídeos que teño feito ata agora, que realmente xa levei o proceso de facer o vídeo, documentación como tal non necesitei. Sí que fiz unha vez un vídeo que era sobre un artigo que atopara por redes sociais e que logo realmente entrei no artigo científico, porque era un artigo científico sobre químicos contaminantes na choiva. Entón, iso, pois, sí que tiven que documentarme no feito de, pois, ler ben o artigo, entender o que dicía, pero cando é algo máis como, pois, non sei, falar de libros, pois, normalmente xa sei diso, quer dizer, incluso se me teño que documentar para falar, non sei, dun autor ou de cousas, pois, normalmente non é unha documentación que teña que facer eu directamente, xa me ven de forma pasiva con eu ler o libro, interesarme e dicir, veña, vamos buscar máis ao respecto ou así. Entón, digamos que esa idea de documentación non é algo que de vídeos que teña feito ata agora, realmente de ter feito e tal, que se me pase así pola cabeza como un paso activo. Sí, no futuro quen sabe, pero no presente momento é como che vai vindo as cousas, non? Sí. Entón, agora imos, antes de pasar a outra sección desta entrevista, agora imos cun pouquiño de autocrítica para o ben e para o mal. Entón, que cousas boas e que cousas malas dirías ti que ten ou que tivo a túa canle? Bueno, é difícil de pensarlo así tal. É que primeiro que se me veñen son malas, tocar un pouco como de hola autoestima, pero bueno, creo que porque o mellor é máis fácil a nivel de dicir, pois, o mellor, sobre todo, pois, de edición ou así, quero dicir, os meus vídeos sinto que os edito demasiado, pero non editar tal cual que incluso esa boa edición de que quede ben, senón o mellor de facer moitos cortes ou de tratar de facer moitos zooms, como dicir, ti persoa espectador, estate aí no vídeo e non cliques fora, sabes? Entón, ás veces, de velo, dicir, ui, non te estás mareando un pouco, sabes? Como de relax, non fai falta meter tanto. Ou ás veces de dicir, bueno, que o mellor falta ou non sei, sabes? Ás veces tamén unha cousa moi persoal o feito de como está editado ben ou mal un vídeo, non? Supoño que o mellor tamén ese caso de mal sería pois o feito de que como subo vídeo cando podo, pois literalmente nese caso como que non hai un horario, sabes? Quero dicir, pois cando subes, pois calquera día. Sí que ás veces en comunidade gústame avisar, sabes? Como uns días de antelación para que se teña claro. E agora tamén que estou facendo unha serie dos Sims 2, pois como que sempre o mesmo día a semana, unha vez a semana, entón aí, ainda que non avise todos os días, é como de vale, xa sabemos dentro deste contexto que vai seguir ese horario, non? Supoño que tamén de cousas boas, nese caso que pasando mellor a cousas boas, para tampouco facer unha lista kilométrica, podería mencionar que sinto que me gusta e que creo que apoio o feito de o mellor pois iso interactuar, tanto eu indo a outras canles porque me gusta falar e por parágrafos kilométricos, como realmente tamén a miña propia canle de dicir, hola, mira, pois estou falando disto, comentade, e dicir, eu xa non é nin darlle like, nin suscribirse, nin sei que, sai, comentade, xente, sabes, ou de dar preguntas abertas ou así. E non sei, tamén o mellor outra cousa que podría dicir, tendo en conta que trato temas tan variados, que iso pode ser un punto negativo para algúns que esperan o mellor máis constancia de, vale, eu estuve nesta canle para isto, pero tamén pode ser unha cousa de descubrir cousas novas, de dicir, de repente falar de alguna cousa ou facer alguna cousa que é como, pois mira, este libro ou este xogo tal non me interesaba originalmente, pero agora que esta persoa que coñezo está falando disto, pois a ver de que é ou de que vai ou que sexa. Pois quitando iso tamén diría que o mellor un punto positivo da miña canle a paixón que lle poño a todo, sabes, como feito de ás veces como que explicar as cousas con esa paixón ou darlle esa enerxía ou darlle ese tal, pois axuda, sabes, como feito de dicir, mira, pois agora interésame isto.
porque esta persoa está dando tanto amo dunha forma así tan, como que tan persoal ou tan como de, sí, isto señal ou non sei que distí. Vale, teño que saber máis ao respecto, sabes? Pois, sí, non, a paixón... Sería así. A paixón é moi importante e o de comentar para crear comunidade tamén moi importante e moi agradecido. Entón, pasando agora a unha parte máis da túa aprendizaxe, dende que creaste a canle, tamén que cousas faz, como faz para facer os vídeos, toca comezar polo que xa dixeches que odiabas, pero que é imprescindible para facer un vídeo. Entón, a respecto da edición, ti con que programa editas? Que utilizas para editar? Vale, eu sabendo que empecé esta canle como quería ser mínimamente profesional, porque antes literal non era o do que ven con Windows, pero era algo semellante así que era unha cousa que nin sequera podía facer zooms. Entón, como quería ser máis profesional, vira un vídeo dunha canle que non tiña nada que ver, era unha cousa aprendizaxe de idiomas, pero que falou nun vídeo que quería cambiar o seu editor a DaVinci Resolve. E dixo que era gratis, e non sei que, dixen eu, perdoa, entón metíme aí, basicamente o que uso xa non sei se o 16 ou o 17, pero bueno, ten versión de pago, pero uso gratis, pode ser que vendese a miña alma, pero a que non vendemos a nosa alma, así que bueno, e a verdade é que me funciona bastante ben, quitando o feito de que en xeral editar abrúmame, polo feito de dicir, bueno, isto quedaría ben ou non, isto está ben ou tal, pois a verdade é que un programa que non sei, que sinto que serve tanto para editar de forma sincera como realmente ten ferramentas sen ter que ir as de pago que serven tamén para facer edicións máis curradas, de que hai pois, tutoriais por aí e así, é dicir, se realmente ti dis, non, mira, quero facer así unha super mega ultra edición dinámica, non sei que, pois é posible, é factible, simplemente tens que buscar o respecto de como se fai e listo. Pois sí, o DaVinci Resolve aí poderoso, tamén o emprego, confeso, moi útil, é gratis, e se vendemos a nosa alma, pois bueno, vendeuse. Falando de vender a alma, xa que vendemos co que editamos e co que instalamos, tamén coas cámaras coas que gravamos. Entón, ti que equipo utilizas para gravar? Vale, eu originalmente cando empecé, porque as cousas eran como eran, ou usaba o móvil ou usaba a miña tableta, tipo tablet, non? Entón, pois, que foi este ano, non? Sí, porque era por un asallo de Nadal ou de aniversario, dixen eu, non foi de aniversario, que era unha cámara boa. E vira un vídeo sobre unha cámara que, digamos que non a recomendaban como mellor a primeira cámara, así como a cámara grande, pero que sí que falaban que era moi portátil, tal, que a Insta360 Go 3, que é a que estou usando agora para gravar. Que é como a gimmick que ten é que, bueno, xa é pequena, o sea, así, en sí, a cámara, e logo ten como dentro aquí a cámara en sí, é dicir, realmente o que grava, entón isto non o podo sacar porque como está en modo webcam, funciona como taco, como cadrado, pero ti de repente podes quitarlle a cámara, que iso como unha cousa así, e ademais é imán, entón podes disala en calquera sitio que é imán e queda aí, sabes? Entón podes facer como moitas cousas, é dicir, leva moito a creatividade. Entón era como de, bueno, eu se de repente pois teño que deixalo aquí pegado nun sitio así, ainda que o mellor tal, pois de dicir, pois podo facelo, sabes? Se de repente digo, veña, quero virme arriba e facer planos máis interesantes ou cosas, pois teño a capacidade de facelo coa cámara e realmente a calidade de grabación, vale, porque agora só hai unha luz de noite, pero senón a calidade de grabación é moi boa, entón pois foi un bo investimento. Pois, relacionado tamén con isto que dis de ver onde colocas a cámara e así aproveitar a luz e demais, algún truco ou algo que aprenderas no que melloraras ao longo do tempo, que queiras compartir e demais, ou algunha recomendación deste respecto de algo que ti aprendeses facendo vídeos? Sí, a ver, digamos que quizás o mellor o que máis aprendín foi o feito de entender que é importante, esa para empezar a importancia encima mesma da luz, do feito de que sempre canta máis luz a mellor, de, aínda que pareza primeiro, coller sempre a habitación, se estás nunha habitación, un cuarto, a habitación que sexa máis luminosa posible, se tes cortinas, botas cortinas para lá, se a persiana está un pouco baixa, sube a tope, sempre que non rompas nada, obvio, colocarse ben xa non só feito de que veña a luz, senón exactamente a relación da túa cara coa luz, é dicir, non colocarse
nin demasiado de perfil, nin obviamente cara 3, creo que cara 3 é un pouco máis obvio, que obviamente non te colocas porque senón pois fai sombra e non se va absolutamente nada, pero sí que ás veces como que perfil pensas, bueno, perfil suficiente, non é suficiente, ás veces hai que colocarse como literalmente en fronte para que de así ben toda a luz. Realmente iso, máis que nada, sabes, como ter en conta que a luz existe, que pode ser o teu inimigo, pero se observas ben, será o teu amigo. Pois xa sabedes, lembrade que a luz existe. Entón, despois desta maravillosa recomendación, toca, estamos xa ao final de todo da entrevista, toca o seguinte paso, a derradeira pregunta que che vou facer, que é, a ti agora, a quen che gustaría entrevistar? Seguinte persoa aí, Pois a persoa que vou elixir é